xa remato. Correspóndeme realizar unha longa relación de reconhecementos ás persoas, ás entidades que colaboraron nesta edición do Xerais 2012. En primeiro lugar, expreso a nosa gratitude a Francisco López Baixas, o director xeral de Cultura, da Consellería de Cultura, e a Xavier Méndez, o xerente da Fundación Illa de San Simón, que hoxe representan as entidades que generosamente nos abriron as portas das illas e sufragaron os costes do traslado en barco. Moitísimas gracias á Consellería de Cultura. Agradecemos tamén a presencia e a colaboración de Eduardo Reguera, Concello de Cultura do Concello de Redondela, tan bello amigo noso, que, como xa ven, sendo adoito, dende hai 5 anos, nos proporciona a súa colaboración no aportado musical desta velada. A Dolores Torres París, en representación do responsable da Fundación Caixa Galicia, que entenderon o noso proxecto de convocar un premio de literatura juvenil sufragando a totalidade da súa dotación. Os responsables do ámbito cultural del Corte Inglés, que axudaron a manter a cuantía do Premio Xerais de Novela e a aumentar a difusión da obra premiada. Os presidentes da Federación de Libreiros de Galicia, Xurxo Patiño, e a Asociación de Escritores en Lingua Galega, aquí representados por a súa secretaria, Mercedes Queixas, así como o resto dos nosos compañeiros, libreiros e editores. Agradecemento tamén a Caroncho e Carlos Lobiso, eses tanfonistas sobre rodas que están actualizando o son da nosa tradición. Agradecemento aos responsables de Blog Galiza, que son os nosos asesores en comunicación digital, que están retransmitindo en directo esta ceremonia por internet, que é unha proeza cos medios humildes cos que les contan. Sabemos que dende Bos Aires, Débora Campos nos segue en estes momentos cos seus fíos invisibles. A presenza de Xerais na comunicación digital para nós é unha prioridade ao longo de todo este ano, como moitos coñeceredes. Apostamos pola comunicación blog, apostamos por participar nas redes sociais e tamén queremos expresar desde aquí o noso agradecemento a eses case 500 xeareiros que nos seguen todos os días en Facebook ou a ese cento de tuiteiros cos que conversamos cada mañá. Hoxe, afortunadamente, a comunicación cultural é posible establecela tamén por estos soportes. Agradecemento para Agustín Fernández Paz. Agustín é un xenuíno sementador de esperanzas. Agustín, que é o noso amigo, o noso compañeiro de viaxe durante 3 décadas ininterrumpidas. Agustín é o noso irmán, Agustín é o noso cómplice. Confeso que, bueno, sabedes que eu me emociono moitas veces, pero confeso que me emocionei moito cando lín hai unha semana a primeira versión do seu extraordinario discurso que tivemos a fortuna de escoitar e que temos a posibilidade de levar con nós. Un discurso escrito coa firmeza e o agarimo necesarios neste momento decisivo. Seguramente esas dúas condicións nos poden axudar moito para encarar os tempos nos que vivimos. Agustín recibirá o 23 de xuño en Teruel o seu merecidísimo Premio Nacional de Literatura por o único que queda é o amor. E 3 días antes, o sábado 20, será homenaxeado en Vilalba pola Asociación de Escritores en Lingua Galega, coa letra E, a que sinala o encello do escritor coa súa terra. Convídovos a participardes en tan necesario e xusto recoñecemento. Quero tamén agradecer, xa vou rematando, aos membros de ambos os tres, a todos os membros de ambos os tres xurados polas súas moitísimas horas de traballo xeneroso, traballo concienzudo nunha edición na que tivemos 88 participantes. Expreso indubidablemente os meus parabéns aos premiados, a Jacobo Fernández Serrano, o autor de 1000 cousas poden pasar. Coñecemos dende hai tempo o talento de Jacobo como ilustrador, como comiqueiro recoñecido. O ano pasado, non sei se a veces non seguimos moito o xénero da banda deseñada, da comunicación
comunicación cultural en Galicia. Jacobo foi unha das revelacións do Expocómic de Madrid e nesta primavera foi un dos autores revelacións do Salón do Cómic de Barcelona. Agardamos que esta trayectoria artística que leva desde 1994 pois se vaya consolidando con este seu proxecto literario que cunda con idéntico interés. Además temos que desexarlle pois, a maior fortuna no día do seu aniversario. A Rosa Negros, os nosos parabéns por partida dobre. Nos Xerais nunca se dera un caso semellante que unha mesma persoa gañase no mesmo ano dous dos premios. As de Bolboreta e Sol de Inverno son dúas novelas ben diferentes para públicos amplos. Tras o éxito enorme de Resistencia, en 6 anos van 8 edicións desta novela. A publicación destas dúas novelas prácticamente ao mesmo tempo, pois sen dúbida abrirá todas as expectativas posibles e desde aquí pois desexamos nesa navegación pois a maior fortuna a Rosa. E xa por último teño que agradecer aos compañeros e compañeras da editorial, da nosa comercial, os 3 secretarios dos xurados e moi especialmente a Celia Torres, a coordinadora desta 26ª edición dos Xerais, ela que é a primeira culpable desta travesía anual que esteamos aquí reunidos. E sobre todo, agradecemento de corazón en nome de todo o equipo de editorial, en nome das 17 persoas que formamos o corpus de Xerais e as 20 persoas da comercial. Agradecemento de corazón para todos vosotros, para todas vosotras, que sexa a estrela dos afectos a que nos guíe. Moitísimas gracias.